Elixir o nome do futuro bebé pode ser un proceso longo ata que a parella chega a un consenso. Na balanza pesa a moda, a tradición, a cultura e o arraigamento familiar. Estábamos dudando entre Uxía e Matilde, e a nai tiroulle máis por Matilde, entón quedoulle Matilde, porque tamén sí que queríamos quitar dunha cousa non tan común, non? Pusimos de nombre Manuel, por mi suegro, por el padre de mi mujer, y siempre nos gustó, y nada, decidimos tirar por el nombre de Manuel. Pois nin Matilde nin Manuel están no podio dos nomes máis de moda. Un ano máis, Sofía e Mateo ocupan o primeiro lugar. A hora de elixir o nome que lles van poñer aos fillos, hai parellas que o teñen moi claro. Para outras é unha carreira de fondo e non sempre se chega a consenso. Eu prefería outro nome, pero ao final me gustou tamén Matilde. Non sei, gustou a nai. Ten un significado de guerreira, como para non ser unha guerreira, pusémoslle Matilde. Buscamos un nome de 5 letras que funcionara ben en calquer idioma. Vivimos un tempo no estranxeiro, queríamos que funcionara en inglés, en francés, e que non fora difícil. E decidíronse por Sofía, que resultou ser o nome máis común entre as nenas que naceron no último lustro. Foi a posteriori que soubemos que era moi famoso e moi popular. Tamén deron a diana cos nomes dos varóns da casa, Mateo e Lucas. Moita xente tivo a mesma idea. E é que, segundo os últimos datos do INE, Mateo encabeza a listaxe dos nomes máis frecuentes entre os nenos. Sabemos que siempre nos vamos a encontrar con tocallos. Entre Sofías e Mateos suman máis de 6.600. Con todo, aínda lles queda moito para acadar o 1.200.000 Antonios e Carmes, que son os nomes que máis se repiten entre a poboación española, sobre todo entre os de máis idade.